Neste primeiro vídeo imos falar de que é un obradoiro, que é esta ferramenta que temos a nosa disposición na aula virtual. Trátase dunha ferramenta que é pois unha especie de tarefa, pero bastante particular. A súa principal característica é que permite que o alumnado se coavalíe, que se avalíen eles uns aos outros, de xeito que, pois nós o que facemos é unha revisión, en todo momento veremos que podemos manter o control do proceso, pero a carga desa corrección e avaliación das entregas do noso alumnado non recae sobre nós, senón sobre eles mesmos, o cal pode estar moi ben para facer unha aprendizaxe moito máis significativa e realmente involucralos no seu proceso de aprendizaxe. Temos ademais unha opción cando configuramos este tipo de recurso para que se avalíen de xeito anónimo, sen saber de quen é o traballo, quen lles avaliou a eles. Temos que saber ademais que polas características desta ferramenta non contempla a opción de facer entregas en grupo, sempre como eles o que fan é iniciar sesión na aula virtual, as entregas e as revisións que fan do traballo dos demais son sempre a nivel individual. Se nos interesase que fixeran algún tipo de traballo en grupo, pois teríamos que, digamos, nos facelo despois de xeito manual a interpretación deses datos, pero por como é o obradoiro tería que ser algo individual. Nos podemos proporcionar exemplos para que eles saiban como teñen que avaliar o traballo dos demais, vale? Para que teñan un certo criterio. É interesante ademais que non só permite a coavaliación, senón que tamén temos a opción de que eles mesmos avalíen as súas entregas, de feito que podamos tamén facer unha autoavaliación, que eles poidan facer autoavaliación, e ademais tamén, á hora de que eles revisen o traballo dos demais compañeiros e compañeiras, podemos ou ben asignar nós manualmente pois a quen van revisar cada un deles, ou podemos deixar que se faga de xeito aleatorio. Iso xa depende do coñecemento que teñamos do grupo, do tamaño e demais. Verémolo con máis calma. Unha parte moi importante que temos que ter clara de como é un obradoiro é que se divide en diferentes fases, en 5 concretamente. A primeira sería unha fase de configuración. Facémola nós, aquí traballamos nós, configurando, dándolles unhas pautas para correxir. A segunda fase é na que o noso alumnado fai o envío, a entrega da tarefa que nós lle pidamos. A terceira fase, unha vez que xa teñen o seu envío feito, o que fan é pasar a revisar o envío dos demais. E unha vez completada esta terceira fase, nós xa podemos manexar todos eses datos e pasamos á fase 4, que sería na que se calculan as cualificacións. Cada alumno e alumna vai ter dúas calificacións, unha pola calidade do seu traballo enviado e outra pola calidade das súas revisións, de xeito que nesta fase 4 faise iso. Faise un cálculo de cal é a cualificación do seu traballo, en base ao que os demais digan, e cal é a súa calidade como revisor ou revisora, pois comparando co traballo de revisión dos demais, vale? E logo, a última fase, pois sería a de peche de actividade. Aquí podemos seleccionar uns cantos traballos que nos interese amosar, vale? De xeito que esta sería como unha revisión e comentarios finais. A fase realmente de traballo para eles son estas dúas de aquí, envío e revisión, e nós o que facemos é, en todo momento, revisar o proceso, e se en algún momento queremos retocar algunha das cualificacións que eles outorguen, podemos facelo neste intre, na fase de cálculo de cualificacións.